Eu creo que o segredo do oli está en xirar ben o nocello. A ver. Primeiro, pisas co pé de atrás e rascas co de diante. Entendes? Fas xugo co nocello. Porque así es varas cando falo salto. Pisas e rascas. Que sempre me mandas, Emma. Falo que che peta e nunca me tes en conta. Para saíres con Bernat e con Pucci non che fago falla, non? Eles son mellores que a min. Non, é verdade, Emma. Para ti só son a típica amiga pringada para cando non sabes que facer. Dende que meus pais souberon o do exame, non paran de me rifar. É que, non sei, ás veces sinto que non sirvo para nada. Sí, as chaves tamén as deixei coa roupa para me cambiar. Non vou coa roupa suada. Gina deixoume algo. Vale, pero estarás despois para me abrir? Vale, guai. Adeus. Ai, sinto. É que este tema non me entra, tía. Non sei. Díxenlles a meus pais que tomaría as pílulas do TDAH. Pero non quero. Que o que non quero é estudar. E unhas pílulas non mo van solucionar. Que non me gusta estar diante dun libro durante horas, como fan Berta ou Raquel. A min iso agoníame. Non me gusta. Non está feito para min e punto. Non queredes que decida eu sobre o meu futuro? Pois non quero facelo bacharelato. Nin pílulas nin bacharelato, e xa está. Pois xa me explicaredes por que para algunhas cousas queredelo meu consentimento para decidir e para outras non. O único que sei facer é debuxar e quero dedicarme a iso. Non entendedes unha puta merda. Cando debuxo síntome ben. Controlo. E soará a rollo de peli cutre, pero sei que teño un don. É como que, non sei, como que non me gusta nadiña. O camiño que vos queredes que siga sí que é duro para min. E tampouco me leva a ningures. Papá, vin un ciclo formativo de ilustración e cando lín o programa parecía feito a medida para min.